Gracias, presidente. Bueno, a verdade é que un pouco na liña do que se expuseron as anteriores voceiras resulta contradictoria esta iniciativa que nos trae o Partido Popular hoxe aquí. Contradictoria porque se mellan preocupados polo emprego feminino e das mulleres vítimas de violencia de xénero en particular, cando é precisamente, como xa se dixo, a destrucción de emprego e de emprego de calidade propiciada maiormente pola reforma laboral do Partido Popular a que está a causar un maior incremento desa pobreza feminina e, por tanto, un incremento da desigualdade que sufrimos as mulleres. Temos sobre a mesa, temos debatido, unha fenda salarial dun 22%, que é máis dun 45% nas mulleres maiores de 65 anos, que ademais teñen as pensións máis baixas. O groso de mulleres galegas cobra entre 0 e 1,5 salarios mínimos interprofesionais, 0 e 1,5. Continúa a perda de ocupación entre as mulleres mozas, está en todos os estudos recentemente publicados polo 8 de marzo, e todas as galegas xa son un 23,1% as que traballan a tempo parcial, case un cuarto da totalidade das traballadoras galegas, non? Resulta ademais contradictorio cando o Partido Popular ten defendido as súas políticas en violencia de xénero. De feito, bueno, a voceira que defendeu esta iniciativa defendeu ao tempo as políticas do Partido Popular neste eido, entendendo que sí están a facer cousas en materia de inserción socioeconómica das mulleres que sufriron violencia de xénero. Sin embargo, presentan esta proposición non de lei semellando deixar claro, ou parecía, lendo o texto pola intervención non, que o Grupo Popular asume que non hai políticas na actualidade dentro da inserción activa laboral destas mulleres. A pesar de que, como recoñeceron na propia iniciativa e teñen reafirmado as comparecentes na Comisión de Igualdade, este asunto é imprescindible para que unha muller vítima de violencia de xénero, obviamente, poida abandonar o agresor si depende económicamente do mesmo. Ahora que remata a súa legislatura cando vostedes deciden propor algunha medida de formación sociolaboral para inserción, asesoramento e medidas de axuda para conciliación. Agora, dúas legislaturas despois. Tampouco o dato orzamentario, a verdade, que para presumir, en 2015, o dixo a señora Cuña xa, segundo os datos contidos no propio informe da Secretaría de Igualdade, foron en Galicia recoñecidas en torno a 5.000 vítimas de violencia de xénero. E se temos en conta esa partida que dá como dato o Partido Popular na iniciativa, daríamos a conta de 130 euros por cada muller. E eu pregúntome que van facer vostedes con 130 euros. Como van a insertar laboralmente ou formar para unha inserción laboral a unha muller con 130 euros? Dá para unha xornada dun día, para unha xornada de formación dun día. Entón, pregúntome, estaría ben que a deputada propoñente nos aclarasen como van a desenrolarse esas medidas con ese exiguo orzamento, con 130 euros por muller. Si temos en conta só as 2015, porque obviamente pode haber mulleres de anos anteriores que non, que sigan nesa situación de desemprego e se sean vítimas de violencia de xénero. E obviamente esta iniciativa é contradictoria porque vostedes levan votado en contra durante todos estes anos e os últimos meses de todas as propostas presentadas polos outros grupos en materia laboral e en outras materias relativas vítimas de violencia de xénero, pois nesta legislatura. E semella que finalizada a legislatura, precisamente o Partido Popular quisese facer, pois, semellar certa preocupación por esta materia, preocupación que non evidencian as súas políticas reais. Hai que lembrar que non hai medidas. Vimos a comparecencia da Secretaría Xeral de Igualdade sobre o informe de violencia de 2015, que non había ninguna sola medida tomada neste eido, non figura no informe. E alén deses plans de igualdade nas empresas, que por certo teño que lembrar que outro ano máis elevamos a 3, a pesar de que se lle preguntou que efecto tiveron eses plans de igualdade, se serviron para unha maior contratación, se serviron para un emprego máis estable das mulleres, non houbo ninguna resposta e levamos xa 3 anos consecutivos sin respostas neste eido. Ningún análise do impacto da destrución de emprego público, tampouco, mayoritariamente feminino, sobre todo en educación, sanidade e benestar,
E resulta chamativo que non se propoña, que non propoñan nada vostedes neste eido. Entendemos, polo tanto, que a proposta é meramente cosmética, con escaso contido, porque non concreta nada, e gustaríanos saber si con ela, como dicen, o Partido Popular motiva que o Partido Popular do Goberno non fixo nada nestas dúas legislaturas e que pretende agora facelo con 130 € por muller víctima de violencia de xénero. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora.